Boa xentiña, aquí estamos de volta despois de 2 anos en dicirvos nada sobre nivel 20. Todavía teño pendente os libros de regras, así que seguirán pendentes. Pero agora imos a ver que actualizacións houbo entre 2022, concretamente dende marzo que foi cando fixen o vídeo, ata a actualidade. Todas as actualizacións que houbo de nivel 20, xa hai un spoiler aí, de que a máis grande foi que meteron Pathfinder 2, vale? Pois nada, imos a botarlle un olliño chiquito aquí as actualizacións que houve, vale? En calquera caso, se queredes ver as actualizacións, tedes aquí en nivel 20, na páxina principal, aquí arriba de toda a esquerda, vedes que se pon en laranxa o rayiño este xusto en riba dos meus libros. Pois se pulsades aí, vedes xa que saen as actualizacións aquí, vale? Entón nada, pois aquí teríades as actualizacións no caso de que queirades velas. Pasando xa en detalle a cada unha das actualizacións, pois podemos ver as de 2022. Vale, por un lado temos a limpar as tiradas automáticamente, que iso podemos velo facilmente no navegador, vale? Temos aquí, por exemplo, no taboleiro, pero aplicaría tamén no rexistro de campaña, porque de feito, se pulsamos aquí na pestañiña da dereita, temos as fiestras, vale? Personaxes, chat de dados, como sempre. En axustes, temos aquí limpar dados automáticamente, vale? En principio está posto por defecto que unha vez se lanzan os dados, tras 10 segundos desaparecen. Isto se fixo porque, claro, se empezaban a acumular dados aí de todos os xeitos, para borrar os dados, temos aquí a opción de limpar, vale? Se tiramos dados e lle damos aquí, se limpan. Como máster, se pulsa 2 veces, se limparían todos os dados, non só os propios, vale? Así que para limpar estaría aí. E bueno, aquí tedes todas as actualizacións, o modo escuro, por se alguén non atopara, e todo demais, vale? Que máis temos? Pois duplicar criaturas. Vale, se entrades nalgúnha ficha de criatura, como temos por aquí, esta mesma, por exemplo, de bacalaura xigante, e pois vedes que aquí abaixo pon editar, bueno, editar no caso de que sexa túa, vale? Podedes crear as criaturas tanto libros de regras como en campañas propias que teñades, entón, pois isto pode facelo calquera, realmente, porque podedes engadilos ás campañas. É mellor que estean en libros de reglas porque nos libros de reglas poden compartirse entre sí, vale? Podo engadirme o libro de regras, entón engadir esta criatura a calquera campaña. Se eu teño unha campaña, teño que andar a duplicalo cada vez. É mellor nos libros de reglas se temos esa opción. Vale, entón, temos aquí compartir, nada, para pasar o enlace, que é o mesmo que copiar o enlace de arriba. E aquí temos crear copia, vale? Super sinxelo. Pulsamos aquí, xa nos sae o nome, mirade, spoiler. Escribimos aquí o nome que lle queiramos poñer, damos de a copiar e xa directamente nos deixa escoller onde, vale? En que libro de regras, incluso nos saen personaxes, porque como veremos máis adiante, tamén se poden asociar criaturas a personaxes, vale? Entón, bueno, temos por aquí esta opción. Se lle damos a duplicar, directamente nos entraría no modo de edición, que imos a entrar tamén porque dende aí podemos habilitar ou non a copia. Se eu fago unha criatura e non quero que ninguén me poida duplicar, pois simplemente vedes que ten aquí este check de pode duplicarse, pois non o chequeo e xa estaría, vale? Non la poderían duplicar con un botón a man, xa outra cousa. Vale, pois esta sería a opción de duplicado, que é moi útil cando estamos engadindo libros de regras e pois hai criaturas moi semellantes, por exemplo, Yuan Ti tipo 1, tipo 2, tipo 3, pois dese estilo. É super cómodo, así que está moi ben que o engadiran. Vale. Despois temos accións nas criaturas. Aquí mesmo na ficha que estábamos a ver, se lle damos a actualizar ou a cancelar, que non sei se lle cambiei algo ao final. Pois vemos que aquí abaixo están as accións, vale? Collendo un pouquiño do que se vai engadindo nas accións, vai collendo para poder tirar os dados, vale? Entón, igual no rexistro de combate, igual que pulsando, premendo no rexistro de combate, recordades que esa é toda a sección da ficha resumida, pois se clicades fora de ningún botón, nin número, nin nada, se abre unha sección coas accións. E igual que pasaba ata agora cos personaxes, pois tamén está engadido nas criaturas. Así que nada, tedes aquí pois as diferentes accións, ataques e demais, vale? E si. Ademais das accións de criaturas,
unha cousa moi desexada eran as listas de conxuros que por fin están actualizadas e agora nos permiten ter moitísimas máis opcións, vale? Imos a ver, por exemplo, esta personaxe. Vedes que ten aquí a lista de conxuros preparados, vale? Disponibles todos. Cambiaron case de todo a estructura. Vedes aquí os datos que estaban de sempre, pois a clase, a característica que se emprega para usar, as tiradas que tamén podes tirar por aquí ou editar e demais. Tedes aquí todos os datos e como sempre tedes aquí a lista de conxuros e agora vedes que hai preparados mi lista disponibles de todos. En todos vedes aquí á dereita que van filtrar, vale? Iso é importante abrilo. Entón aquí podedes buscar pois o que vos interese, vale? E xa vos filtra automáticamente, non hai que pulsar nada. Tedes o filtrado dos trucos ou o que vos interese. E as etiquetas que xa veñen todas aquí e as escolas, vale? Aquí poderíades escoller calquera conxuro e vedes que teñen un check aquí. Se engadimos o check, non lo vai a pasar a miña lista. Antes imos a ver a outra pestana, que é a de disponibles. Aquí en principio se aplica directamente o filtro noso, vale? Aquí podemos escoller tamén por etiqueta ou por escola e serían en principio as que están asignadas a nosa clase, raza, ¿no? Vedes aquí que é de paladín, vale? Pero podedes, se non saen aquí os que vos interesan, buscades en todos. Vale, e logo en mi lista xa teríades os que, pois despois de escoller os que usades máis a miúdo, vale? Teñen un límite, vale? Porque senón hai xente que engade todos os conxuros posibles e obviamente hai clases que teñen pois unha chea. Entón, eu aquí poría os que emprego habitualmente, vale? Entre os que escollo. Se é unha clase que ten conxuros coñecidos, pois están os coñecidos e xa está, pero se ten preparados, pois igual aquí se engaden demasiados. Eu persoalmente poría os que uso máis a miúdo ou os que teño que ter aí en mente para non esquecerme. Unha vez están aquí, vedes que os trucos non teñen a estreliña, porque os trucos sempre están preparados. Tedes outro coa estreliña que sería xa para os que sí que levades preparados. No caso do mago, en mi lista podedes poñer o libro que teñades, os conxuros que están no voso libro e xan preparados, pois os preparados, vale? Ao final os xestionades un pouco como que irades. E nada, aquí estaría moito máis axeitada a ficha. E despois tamén, ainda que iso xa non foi unha actualización de 2022, senón que foi 2024, hai a opción de editando a ficha. Abaixo de todo, vale, temos aquí libro de conxuros adicional. Como hai personaxes que facemos que non levan maxia vinculada á clase, senón que igual a teñen por raza, por dote ou polo que sexa, ou porque nos dá gana como masters ou de facer unha clase ou unha personaxe que teña conxuros, pois podemos simplemente engadir aquí, vale? Neste caso xa tiña preparada e poñemos, por exemplo, o nome que queiramos aquí, ou, por exemplo, raza por ser tiefling ou o que nos dé a gana de título e o que vai a aparecer arriba e logo, pois, a característica coa que se lanzarían estes conxuros para que saia igual que saia no outro. Entón damos a actualizar personaxe e agora na lista de conxuros, se volvemos a entrar, vemos que nos saia que tiñamos antes de paladín, vale? E a nova que acabamos de crear de alma infernal. Xa nos fai o cálculo que neste caso, como puxen a mesma característica, pois é o mesmo, vale? Non nos pon os conxuros preparados ni nada, porque neste caso non están asociados a ninguna clase. E aquí poderíamos, pois o mesmo, escoller os conxuros que consideramos que aplicarían, e xa nos saírían na lista, e demais. Vale? E así poderíamos, pois, xestionar outros conxuros ou outras magias que pode ter a nosa personaxe por razóns fora da clase, que é a que actúa automáticamente nivel 20, pois xera os espacios de conxuro e demais. Despois, en rexistro, deberíamos vincularlle os slots de conxuro que teñamos, os espacios de conxuro disponibles para ir chequeando, vale? Vou a deixar a ficha como estaba. Que máis temos por aquí? Pois, ademais das listas de conxuros e o libro de conxuros que xa é de 2013, nos podemos pasar xa a 2023, vale? En 2023 temos os estados de personaxe. Os estados de personaxe, como sabedes cando xogades, pois simplemente son pois estar envenenado, estar paralizado e demais.
E neste caso podemos tanto atopalos no rexistro como na creación. E de paso vemos o que vos estaba comentando antes. Vale, o que vos dicía para as accións, se clicamos fora, aquí vemos á dereita do nome, se clicamos saen abaixo as accións. Vale, moi cómodo. Se clicamos na barra de vida, pois aquí vemos os asós de conxuro. No caso de que eu tivera engadido a de alma, por exemplo, alma infernal, e aquí en outros recursos, como isto xa miramos no outro vídeo, pero bueno, se podería engadir aquí, vale, slot de nivel 3 por alma infernal ou o que iramos poñer. Despois, o que íamos era aquí, os estados de personaxe. Se vos fixades, xa ten aquí un iconiño pequeno que se fai referencia ao estado. Entón, podo engadirlle, por exemplo, ela a protección ao veneno e ela envenenada. Vale, entón podemos ir poñendo aquí os estados. Sinxelo para que se poidan ver. E podemos, nada, volver a quitalos igual no xe ou dándolle a borrar ou o que sexa. Poden aquí aplicarse. Isto, todo o que está aquí, cando lle damos como másteres a reiniciar, borrase todo, vale? Entón, en notas tamén se borran, así que aquí moitas veces poñemos notas como pues, estado de toleira e defines a todo tipo de toleira que che aplicou o que sexa, pero o estado de toleira, por exemplo, é algo que se mantén no tempo. É dicir, ti tes o estado de toleira que dura 1 minuto no nivel 1, pero a próxima vez que ti vayas a ter toleira, vai a ir directamente ao nivel 2. Entón, se anotades aquí que tivestes nivel 1, cando eu como máster prema aquí e lle dea a reiniciar, vais a borrar. Entón, ted en conta que o que está nas notas, eu pedín que o manteñan, pero de momento borrase. Entón, ted en conta que iso se borraría, vale? Todo o que está aquí, o darlle a reiniciar. Vale? E os estados de personaxe poden engadirse nos libros de regras. Vale? Este é un dos meus libros de regras e vedes que ao final están estados de personaxe. Pois nada, aquí entramos, estes son todos os que creí eu, podedes crear o que vos dea a gana, escribides añadir, patidifuso, e o que queirades, se queredes ver un exemplo que son moi básicos, entón nada, entramos nun para ver o exemplo, damoslle a editar, e aquí temos xa, pois nada, o libro no que está metida, o título, o texto breve que saería, e logo todo o detalle, e podemos escoller pois o icono que queiramos. De feito, melloraron a procura de iconos por aquí, vale? Se ides escribindo, por non creo que me sairá nada por iso. Pero podemos poñer cousiñas, espada ou o que sexa, e se van aplicando os filtros pois para que non se xa máis sinxelo, simplemente máis visual, pero bueno, aí está a opción. Vale? Despois disto, pois temos tamén a xestión de personaxes en campañas. Se recordades, antes, cando fixen outro vídeo, dentro da campaña, na parte de rexistro, pois permitía escoller que personaxes estaban activas ou non. Iso cambiou como se fai actualmente, e agora se hai unha sección da campaña, que vemos aquí, detalles, personaxes, diario de campaña e demais, pois na sección de personaxes hai lixeiros cambios os equipos, que xa os miramos noutro vídeo, así que non imos a repetir. Pero temos aquí este botón de activo ou non activo, vale? Simplemente poñer este cheque ou non e xa nos sai no rexistro ou non de combate. Non ten máis, vale? Entón, pois, se o desmarco aquí, desaparecería e xa vedes que sae en griseciño. E veríades aquí un sombreado de tonos que saen en diferentes equipos. Así que nada, así de simple. O único que cambia é que está noutra pestana. Non ten moito máis. Despois tamén se engadiu o dano alternativo nas armas, vale? Como por exemplo as armas versátiles, que según as usas cunha man ou con dúas fan un dano diferente. Entón agora está disponible en máis tipos de armas. Podemos ver aquí, por exemplo, neste ataque, non é un arma exactamente, pero bueno, o bico drenante da súcubo, pois aquí vemos que sae dano alternativo, vale? Poderíamos poñerlle e se crearía tamén nas accións que miramos antes unha acción para premer directamente e empregar ese ataque. Vale, pode, por exemplo, xa deixarse posto o dano crítico e o pulsamos dende aquí. Por exemplo. Vale, esta é outra das novidades que hai. E xa falamos da mellora de iconos, así que podemos pasar á seguinte. Vale, en 2023 fixeron moitas actualizacións. O que comentábamos antes de que se poden asociar criaturas cando as duplicábamos a personaxes, entón vemos, por exemplo, seguindo coa ficha da súcubo,
vemos aquí que ademais de información, trasfondos, rasgos, equipo, conxuros e compañeiros, bueno, temos compañeiros. Nesta de compañía podemos asociar diferentes tipos de criaturas ou NPCs realmente. Entón, pois, se levas a unha NPC que estás a protexer, podes engadila aquí. Se es unha druida vas a ter moitas transformacións, non diría todas, pero as máis frecuentes as podes ter aquí engadidas. E así podes ollar, eu, por exemplo, esta sería un familiar desta personaxe, e dende aquí podo pulsar perfectamente, lanzar os ataques. Que fai de cara á campaña que isto este aquí, ademais de que eu como xogadora poida ver as fichas e comparar se son druida que me quero transformar, ver as stats? Pois ademais diso que é moi cómodo, o que fai é que como máster, a hora de escoller criaturas na campaña, estas me van a sair antes, vale? Antes só saían as criaturas que se importaban a campaña nos filtros para engadir no rexistro de combate como criaturas, agora saen todas. Entón, teñen prioridade, saen antes aquelas criaturas que temos importadas na campaña ou as que están vinculadas, por exemplo, a personaxes como, neste caso, as que se aplican como compañía, iso, familiares, invocacións, mascotas, o que se vos ocorra, podedes vinculalo aquí para telas máis a man. Ademais diso, pois agora mesmo tamén nos libros de conxuros, que antes non estaba disponible esa opción, poden asignarse conxuros a listas xa existentes. É dicir, antes, cando eu engadía un conxuro dende o libro de regras, non podía asignalo ás clases básicas, é dicir, a paladina, clériga, explorador, non podía. Agora mesmo iso xa está disponible, entón nada, iso é moi sinxelo de ver. Pois aquí vedes no mesmo libro de regras que estaba antes, accedendo a conxuros, entrando no conxuro que me interesa, dándolle a editar, pois chego aquí a este punto, vale? Entón, pois neste punto podemos ver pois todas as opcións que podemos seleccionar, e aquí ao final de todo están as listas de conxuros. E como vedes xa está asignada a de clériga, pero bueno, podería engadila a calquera das outras. As que teñen check son as básicas, as do SRD, vale? Entón podería poñelo pois como conxuro de druida, por exemplo. Así que, bueno, esta é outra das opcións disponibles que temos agora, que antes non estaban, era un pouco problemática esa en concreto. Despois temos que se rediseñaron as visualizacións das clases. Agora mesmo, se entramos nunha clase no detalle, por exemplo, na clase de barda, podemos ver, como xa se vía antes, o resumo, o seu icono, e abaixo vemos que está dividido todo con pestanas. Entón, aquí podemos ver como aproveitaron para incluir a táboa. En a táboa pois podemos ver o resumo, vale? Como veñen nos manuais, das habilidades que se van conseguindo, os trucos, as magias, todo, así que neste sentido é moito máis cómodo para a subida de nivel, ver cantos conxuros a ter e demais. Logo están postos os rasgos de clase aquí tamén, para velos cómodamente, e os colexos ou arquetipos que teña cada clase tamén se poden ver aí nunha sección máis resumida, vale? Sobre todo para o tema da táboa, isto a mí me parece moi ben. Sí que tamén tiña as súas ventaxas ao formato anterior, pero a táboa penso que é unha moi boa inclusión. Vale, despois disto temos a visibilidade das tiradas no chat. Vale, ata agora, sempre que tirábamos, facíamos unha tirada no chat, pois todo o mundo podía velas. Agora mesmo, aquí abaixo, ao lado do noso icono, vemos que hai pois un botonciño con un icono que por defecto está posto para todo el mundo, pero poderíamos escoller. A mí me falta todavía unha opción que sexa a de tirada cega, vale? Na que como xogadora tiras, pero non ves o resultado, senón que sobe o máster. Isto xa é preferencias, non? Pero a mí sí que me gusta, por exemplo, para as tiradas de percepción, se tiras e sacas un 1, xa sabes que non viches nada porque te sai moi mala tirada. Entón hai metarrol, que, bueno, se podemos evitar e darlle así máis maxia, entón terían que fiarse da narración. Investigas, dedicas un tempo, pero non consigues ver nada. Entón, pois, poden pensar que efectivamente non hai nada, non é que che saíra un 1. Entón, bueno, porque logo che veño, pois te axudo. Pero porque saben que che saiu mal. Vale, eso é unha opción máis que iso, as tiradas cegas. Aquí temos a de todo o mundo, que efectivamente pois tiras e todo o mundo pode ver a tirada. Máster remitente, pois é unha tirada na que ti e máster podedes ver simplemente que saiu. Só remitente, unha tirada privada propia para ti. E ninguén, que realmente penso que é o mesmo. Pero vede o no logo porque agora non me acordo a diferencia. Nada.
aquí teríades esas opcións. Vedes que xa tirei a última, sai o iconiño que corresponda, vale? Para que saibades quen pode vela. E as tiradas, pois, podedes facelas como gustedes. E aí sae. Pois mira, de ninguén, pois non sae no chat directamente. Vale, pois esas son as diferencias. Vale? Así que nada, esta é outra das opcións que engadiron, que tamén estaba interesante de cara ás partidas nas que hai tiradas ocultas. Así que aí está. E despois temos que, creo que xa se mirou antes, pero engadiron automáticamente en accións as opcións de vantaxe e desvantaxe, vale? Se vos acordades, era clicando fora por aquí, por exemplo, e se entrades nalgúns dos ataques, pois xa vos sae a opción de vantaxe en verde. No centro está o ataque e á esquerda está a desvantaxe, vale? Simplemente tirar aquí, xa tira os dous dados e de aquí pois xa che dá o resultado mellor ou peor, según o que tires. Vale? Pois teríamos que na primeira un 19 e na segunda un 13. Nin tan mal. Así que nada, estas serían as actualizacións que se foron facendo ata o de agora en 2023. Pasamos a 2024, que temos que a principal actualización, bueno, de vantaxe e desvantaxe foi de 2024, pero metemos aí porque en 2024 temos a actualización máis grande, que foi engadir Pathfinder. Confeso que nunca xoguei a Pathfinder, así que vos vou ensinar o que engade a aplicación, pero non agardedes que vos dean as probas que faga teñan algún sentido, porque non sei se o teñen, vale? Entón nada, está engadida simplemente esta opción. Poden crearse, isto é o que hai de momento, ascendencias, herdanzas, clases, bagaxes, dotes, conxuros, libros de regras e a creación de personaxe. Vos vou ensinar un pouquiño o que se pode ver na plataforma para que poidades pois xestionalo. Se queredes acceder simplemente dende a páxina de inicio, pois escolledes Pathfinder 2 e xa estaría. Xa vemos aquí á dereita pois o que vos acabo de comentar, as ascendencias, vale? Que vemos que hai certa variedade, as clases, vale? Temos bagaxes, que obviamente non sei que son, non sei se serán como trasfondos. Temos dotes, pois temos tamén conxuros, temos o bestiario, que de momento aquí parece que non hai moita cousa, e temos os libros de regras, vale? No que, bueno, estes son os que hai por defecto. Podería engadir un libro de regras e engadir unha tag no libro de regras, vale? Supoño que haberá as opcións mesmas de engadir todo o que saía por aí atrás, de ascendencias e demais. E as miñas personaxes, que como non teño, pois da igual que entre. Entón, por exemplo, para crear unha personaxe, pois Galván non. Pois podemos crear aquí unha personaxe, vale? Entón escollemos a ascendencia, pois é unha félida con herdanza Asimar, clase oráculo, campaña pois non teño de Pathfinder, así que nada. E escolleríamos unha imaxe, bagaxe, adiviña, pegalle máis. E aquí xa temos pois o que sexe que o xerou aquí automáticamente. Tamén podemos personalizar o trasfondo se queremos, vale? Non sei que implica isto, así que non o vou tocar moito. E aquí pois temos os chequeos, que o verde supoño que me suxiren que o colla, pero bueno, aquí vedes o exemplo de como sería, quen saiba aplicar o que aplique. E se poden habilitar para que se apliquen manualmente as opcións. Vale, logo podemos escoller o aliñamento, poñer datos de apariencia como en D&D, idiomas, aquí hai actitude e crenzas, hai algunhas seccións diferentes, as notas, e aquí tamén vexo que engadiron o libro de conxuros adicional, así que nada, sería premer en crear personaxe, e aquí, pois, o primeiro nivel, escoller as opcións, vale? Pois neste caso escollo saber, aquí é para ver, escollo unha dote, por exemplo, de tocada polas musas claramente, que aparte por ser Asimar. Vale, entón damos a seguinte
xa nos poñen aí o resumo. E poderemos escoller aquí 4 incrementos. Ai, por Dios, non sei por que me sai isto en melenada. Algún día xogarei e saberei por que me sai iso. Vale, entón nada, podemos escoller aquí pois os 4 incrementos dispoñibles e xa teríamos a nosa ficha que podemos ver aquí. Vale, ten as seccións iguais que en D&D e logo temos aquí a opción de imprimir en PDF que ten, bueno, pois como en D&D, pero neste caso pois temos o formato da páxina de Pathfinder. Así que nada, aquí rematan as actualizacións de nivel 20. Están pendentes moitas máis cousiñas, como o do sistema máis flexible e algunhas outras que levan pois aí tentando a xente dende hai tempo. Así que nada, agardamos que saian prontiño e nada, ata agora seguir desfrutando da aplicación e nada, sacándolle proveito. Así que nada, sorte cos dados. Vémonos.